Estamos a facer unha parada aquí de descanso do bus. Levamos 2 horas de camiño desde Seúl. Estaremos, non sei, é unha región Gyeongsangbuk ou algo así. Ai, mira, moiños. A ver que hai na estación. A ver, a paisaxe moi verde, moi chula. Aquí pódese deixar o bolso no coche tranquilamente, que absolutamente ninguén se vai coller nada. Isto que hai por aquí. A ver que hai nas tiendas. Todo verde, colinas, campos de cultivo, campos de arroz. A ver, café, food. Bueno, como calquera estación. Non, isto non ten máis ciencia, debe ser un pouquinho paisaxe. E xa está. Nada máis, unha parada de bus como outra calquera, pero en Corea.